vaya a palabra Valdeorras. É porque tamén me gusta o viño, non imos negar. Din que todo o bo comeza por V, vacacións, viaxes, os venres, como a hoxe, o viño, e por suposto Valdeorras, valdeorreses e valdeorresas. Aí síntome como político, sabes, como que me van votar ou algo. Mira, bueno, vou falar de moitos estudos de viño, entre outras cousas. Hai un estudo que di que os mellores días da semana para beber viño son os que levan S. Contade, luns, martes, mércores, xoves, venres, sábado e os domingos, non? Ou Sunday, madre mía, eu dicía, quero rever, non fai falta. Ou Sunday en inglés, por qué? Porque a nosa denominación de orixe é internacional. Xa se regodellan ata en Nova York co godello. O problema é que ali dixéronme, isto é verdade, que lle botan un xeo na copa o viño. Chámanlle white wine on the rocks, manda carallo, para foder un godello así que eu diría que joden un albariño, bueno, non vai a ser que se enfaden con nos os das Rías Baixas. Bueno, en fin, o importante é que teñan claro que a godello é de Valdeorras. E non lle pedimos tanto porque xa sabemos todos que o viño aumenta as probabilidades de comunicarte noutros idiomas. Ou a ver que non fala mellor cunha copa, non? Eu, polo menos, se bebo dos viños, canto en arameo, que vos lo diga Rever, da Cova da Xabreira, que está aí. Bueno, non imos poñer toda o protagonismo na godello, tamén hai unha gran variedade de uvas na zona, aínda que creo que hoxe só temos dous tipos de viño. O que xa bebemos e o que imos beber, senón que vos lo digan algúns que xa estades aí catando. El bebía o seu propio viño nun vaso moi pequeno, de tipo litrona. Que tal, bueno, non se chama litrona, viño de Crison. Notas de cata por visitar unha cova, polas rutas do viño, ou polas maridaxes e show cookings que sempre nos ofrece esta feira, actividades maravillosas, por certo. Bebemos viño porque somos unas borrachas taberneras. Non, broma. Bebemos viño porque é unha excusa perfecta para xuntarnos e falar. Porque todos temos un viño pendente con alguén. E senón, pois temos un problema. Non, é que verdade, a min cando alguén di eu non bebo viño, pois temos un problema porque eu non sei como comezar a conversa. Eu sempre digo, o viño non emborracha, o viño ponte máxico, tan máxico que hai conversas que nunca empezarían, igual que seguramente tamén hai persoas que non existirían. É certo que o viño non é unha cultura obligatoria, non fai falta entendelo todo, só hai que estar presente e bebelo. E por iso, os momentos con viño son unha forma de estar no mundo un pouco máis a modo, creo, pero tamén de entender que cando abrimos unha botella, detrás de todo iso hai unha historia. Por iso, por moitas máis razóns que soamente saberedes vos, non hai viño que por ben non veña. E como dicía un colega meu, para todos os que queiran deixar o viño, pois que deixen as botellas na miña casa. E vostos a deixar, xa sabedes, non deixedes para mañá o viño que poidades beber hoxe. Amigos e amigas, desfrutade moito, brindade, divide a feira a modiño e sen mancarse, facede desta festa un espazo libre de violencias e lembrade que mentres haxe unha botella aberta e boa compañía, Valdeorras sempre estará na casa. Pasadio moi ben, moitísimas grazas e foi un placer, como sempre.